Todo tipo. Bueno, nuestra experiencia es más en la música alternativa, porque somos managers de Sidonie, de León Benavente, de Rufus T. Firefly, hasta hace muy poco de Nacho Vegas, pero Nacho ahora está en otro lugar, y se incorporó al roster Maruán, que nos ha dado una perspectiva muy diferente de la industria musical y de la forma de trabajar, porque es un cantautor y poeta que no viene ni de hacer festivales, ni del indie patrio, ni nada de esto, ¿no? Entonces, bueno, ahí un aprendizaje continuo. Y hacemos comunicación de las bandas, hacemos producción. Yo sigo haciendo la producción de dirección técnica y producción del Sonorama, ya de una manera residual, porque me mantiene con los pies en la tierra, porque al final cuando las bandas van creciendo y van teniendo cierto estatus, no es que te alejes, ¿no? Pero ya el rock, la carretera es muy diferente, ya no es cojo una furgo, descargo, voy, vuelvo, horarios, ya la estructura es otra, es otro acompañamiento, y entonces me gusta estar ahí porque yo coordino todos los escenarios, entonces hay gente que es la primera vez que toca en su vida y está Vetusta Morla. Entonces, en esa trayectoria, pues me gusta estar ahí y me mantiene en la tierra y me mantiene sobre todo en lo que va sucediendo en la música. Y eso es básicamente lo que hago. Empecé haciendo caterings en una sala en Valencia que se llama Roxy, o sea que de ahí la trayectoria hasta aquí. Ahora os manejáis con una cosa que no teníamos en los 90, que es formación, que me parece una cosa súper importante para cualquier tipo de carrera y sobre todo la carrera musical. Y ya después de esta chapa, pues nos metemos un poco a lo que creo que os pueda interesar más, ¿vale? Yo había hecho una pequeña presentación que ni os la voy a poner, pero sí que me gustaría que vosotros, que entabláramos más una conversación para saber en realidad qué es lo que consideráis una carrera musical de sostenible y de largo recorrido, ¿vale? Y que me expliquéis vosotros también un poco, vosotras, en qué puntos os encontráis, ¿no? Yo, en la primera parte que yo creo que es importante que vosotros valoréis, que es hacia dónde vais, es si la carrera musical la linkáis con el éxito y cómo definiríais el éxito, porque es muy importante saber hacia dónde también os queréis dirigir, si es lo que dice, me gustaría ser un one hit wonder, que dicen los guiris, ¿no? Es que tengo un temazo, tengo millones de reproducciones y chao, o si lo que en realidad os gusta es que queréis tener como oficio la carrera musical. Y según me digáis, pues nos vamos tirando hacia un sitio u otro. Pues yo sí, yo quiero dedicarme toda mi vida a la música. Tú, por ejemplo, o sea, el resto, estáis también, os gustaría tener una, o sea, quiero decir, cuando os pregunten a qué os dedicáis, yo es que soy músico o música, yo es que... O ya os dedicáis. Ojalá pudiese decir, yo en mi caso soy músico a tiempo completo, ¿no? Pero desgraciadamente no puedo ser músico a tiempo completo. Y al final esto te frustra un poco a la hora de querer ser músico, porque es lo que quieres ser, pero no me da para comer. Hasta el momento lo he intentado de muchas maneras y tal. Y entonces siempre he tenido que tener como un trabajo que me mantuviera para poder hacer lo que quiero hacer yo, que es ser músico. Entonces, sí, yo quiero ser músico, pero considerarme músico... Vale. Me considero, pero no lo soy, me refiero, porque no lo soy a tiempo completo. Entonces, claro, pero... Mirad, hay una cosa que es importante que quiero que valoréis, que está, que, o sea, que es una reflexión que os traigo, es que cuando tu profesión es ser músico, Ya estás un paso por debajo de si eres un abogado o un arquitecto. Parece que es una cosa muy cool, ¿no? Ah, soy músico. Pero en realidad, cool, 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 es para cuatro personas. El resto, o sea, siento, el resto picamos piedra. Ojo. Os pongo un ejemplo muy claro, también para que valoréis por qué nos cuesta tanto tener un oficio como ser músico, ¿vale? Hasta hace muy poco, esta semana pasada, uno de mis artistas, solvente, con un seguro de solvencia, porque cuando lo piden para... no le han querido alquilar una casa por ser músico. Posiblemente a Leiva no le pase. ¿O sí? Le habrá pasado. Entonces, tú eres un abogado, y aunque seas el último del despacho, eres un abogado. Tienes otro... Y sí, y a lo mejor entre nosotros qué guay es ser músico, ¿no? Pero tenemos en este país, por hacer mucho trabajo de comunicación, mucho trabajo de legislación, mucho trabajo de despacho, para que ser músico sea lo mismo que ser, o sea, si me aprietas, pintor, que con todos mis respetos, que ya no estoy hablando de... Y hay mucha gente que para tener una carrera musical estudia más que un arquitecto, con muchísimo más trabajo y más esfuerzo, pero no es una profesión de primera fila, no sé si me entendéis, ¿no? Y a partir de ahí es cuando uno tiene que construir su carrera musical, hacia dónde quieres y hacia dónde no quieres ir. Si quieres ser el éxito, Ed Sheeran, que se la ha encontrado, el chaval, ¿sabes? O si quieres trabajar desde la base. Es importante analizar, ¿vale? Y aquí ya entramos en el tema de es importante analizar en qué punto os encontráis cada uno y hacia dónde queréis ir, ¿vale? En un análisis de decir, ¿qué es a corto plazo? O sea, hay objetivos, hay que marcarse objetivos, ¿vale? Porque sí, me quiero dedicar a la música, pero ¿cómo? ¿Qué es lo que te gustaría? Lo primero y para mí muy importante es profesionalizarse. Yo sé que es muy difícil, ¿vale? Es muy difícil, pero hay que trabajar a tiempo completo en esto. Y es como, lo demás es un divertimento. ¿Me entendéis lo que os quiero decir? Uno puede hacer música porque se divierte. Yo jamás he tocado un instrumento en mi vida, pero uno puede hacer música porque le divierte, pero luego, tiene su trabajo, trabaja en, me da igual, en un banco, en la línea de coches, en lo que sea, en lo que sea. No me, o sea, es integrador social en un instituto, pero los fines de semana trabaja. Tú no eres músico. No, tu carrera no es ser músico, tú eres otra cosa. No, a ver, que partimos de la base de que aquí en Galicia realmente que se puedan dedicar solamente a la música, yo creo que se cuentan con los dedos en las manos. Otra cosa es que me digas otro tipo de música, como la gente de clásica, por ejemplo, que tiene su puesto en una orquesta o algo así, entonces tiene su sueldo, digamos. Claro, pero son los mínimos, Claro, también. Pero digo, después de otro tipo de música, o sea, ni siquiera los que consideras súper profesionales que están tocando constantemente fuera de Galicia, podemos hablar de Xabier Díaz, bueno, no sé si controlas Tanxugueiras... Sí, bueno, porque por leer, no es mi experiencia. O sea, yo me dices Iván Ferreiro y te digo sí. Claro. Estamos hablando de gente que aquí en Galicia es, digamos, la que más toca y la que más cobra probablemente en sus conciertos. Y gente que está dedicándose solo a eso ahora mismo, pero que hasta ahora, o sea, tampoco, o sea, Xabier Díaz daba clases en su casa particulares hasta hace un año, 2 años. Tanxugueiras tenían sus trabajos y hasta ahora, o sea, yo creo que no han vivido al 100% solo de eso. Pero, si te refieres que, pero a ver si me, o sea, a ver si me entendéis. Pero tienen, o sea, pero los trabajos pueden ser más o menos relacionados con la música. A ver si, Sí, bueno, eso es otra cosa. A lo que me refiero es que en Galicia no hay un circuito potente que te permita dedicarte solo a eso. Que, claro, si ahí vamos que estamos. No tenemos ningún tipo de legislación, estamos absolutamente abandonados de la mano de Dios, bueno, perdón, que de Dios, no sé quién es, pero bueno, de la Xunta, del gobierno de España, o sea, de todo en general, porque aunque esté descentralizado y lo tengáis aquí, al final es un área de mejora en todo el país. O sea, yo venía hablando con Marcos, que lo he hecho madrugar al pobre hoy un montón, porque me he venido súper pronto de Madrid para llegar, que tenemos un problema de base nosotros, porque la cultura es el último mono de este país y la música es el último mono de la cultura. Y encima tenemos el gallego. Porque no sé si hay grupos que hacen música que no sea en gallego, pero nosotras, por ejemplo, que utilizamos el gallego en nuestra música y no hacemos tradicional, que sí que hay un circuito de música de raíz mucho más amplio a nivel internacional, incluso nacional, pues haciendo lo que nosotras hacemos, que es una base pop, salir de Galicia es imposible. Pero me voy a quitar el jersey que me estoy ahogando. Entonces, digamos que es un circuito enano, ¿sabes? Porque si ya aquí no hay ni hay industria, ni hay circuito y encima no eres capaz de salir fuera, pero salir, nosotras salimos gastándonos nuestro dinero. Sí, es así, se empieza así, eso es un horror, pero yo creo que esto del idioma está cambiando y empieza a cambiar, o sea, por eso es importante que las bases sean, en este caso, en vuestro caso, haya un apoyo cultural local, y luego haya uno nacional y luego haya uno internacional, porque sí que es verdad que vosotras, no sé exactamente lo que hacéis, ¿no? Pero sí que hay un circuito internacional en algunas líneas que no son solo las vías normales de ferias y festivales de todo tipo de músicas, de sonidos, de performance, de todas las zonas de Europa, con sus dialectos, idiomas, y sí hay un circuito. Sí que es verdad que estaba mucho más potenciado en el world music, el folclore, la raíz, ¿vale? Pero eso se va abriendo, ¿no? Se va abriendo porque poco a poco Internet democratizó la música y la ha globalizado. Entonces tú puedes estar escuchando a alguien en coreano que lo mega peta y es que está cantando en coreano, o sea, no, nadie se plantea lo que está cantando. Luego hay, ¿sabes? Luego sí, evidentemente hay un componente, luego estamos los que nos gusta la melodía o nos gustan las letras, y sí entran. Pero sí que es verdad que es una cuestión de base. Pero lo que me refería un poco es que cuando tú entras en el circuito de profesional, no es lo mismo ser productor, o sea, estar en un estudio de grabación y trabajar ahí en contacto con la música todo el tiempo, tal no sé qué, y luego tener tu carrera musical, que estar de cajera, de cajero en el día, que te pegas 8 horas o 10 currando y luego desconectas tu cabeza, ponte a trabajar en tu carrera musical a las 7 de la tarde, vete a ensayar todos los fines de semana, con lo que supone de carga personal, profesional y familiar, en el que quien la tenga, ¿no? Porque al final tienes que ocupar tus tiempos libres y tus fines de semana. Pero si trabajas en este tipo de circuitos, bueno, no digo que vaya a ser más rápido, pero sí puede ser más fácil. Entonces, lo que os decía, ¿no? De los objetivos. Para plantearte una carrera, ¿qué es lo que habéis hecho el año pasado? Bueno, el año pasado nada, francamente. Va, y esta es otra. Venimos de una pandemia mundial que ha frenado el mundo, o sea, ha hecho un trompo con el mundo que no nos hemos enterado ni por dónde nos venía el aire. Y una de las profesiones más perjudicadas ha sido la música en directo. Las artes, o sea, la cultura en general, pero en particular, toda la parte de la cultura que tiene un desarrollo en directo, ya sea teatro, sea danza, sea música, pero principalmente el talón de Aquiles, o sea, ha sido la música, o sea, ha sido la música, porque al final en los teatros se ha ido recuperando poco a poco. El trabajo y lo último que se ha recuperado han sido las salas de conciertos, porque claro, es que las salas, yo no sé aquí en Coruña, pero la sala Sol en Madrid, que caben 450 personas sentadas, tenía un aforo de 82, o sea, de pie, perdón, cabían de pie, un aforo de 82, ¿dónde vas a desarrollarte? O sea, es que ya ni te puedes mover, no te has podido ni mover, con lo cual, o sea, hay un doble escalón. Si ya teníamos un problema de gestión de carrera, pues ahora imaginaros después de este año cuando muchísimas, donde nosotros desarrollamos nuestra carrera, que es en las salas principalmente, entiendo, todos más o menos, ¿no? El objetivo es de editar un disco, ¿no? Tener un disco, tener, me da igual un disco single, EP, como queráis llamarlo, lo que es música grabada, y luego desarrollarla para presentarla al público y que eso sea el trabajo, ¿no? El trabajo a desarrollar. Antes hablabas de si queríamos ser un One Hit Wonder o vivir. La pregunta es, ¿es viable vivir de la música sin alcanzar un éxito mediático grande, digamos, por participar o estar dentro del circuito? Sí. Sin vivir de ello. Mira, yo venía trasteando esta semana a la persona que lleva el nombre de ANAR, ¿no? De estos premios. Y hacía mucha... él componía mucha música, no para él, sino para mucha gente, ¿no? Claro, ahí está. Pero luego él hacía, o sea, mira, para las letras le valía muchísimo. Claro. Sí, no, pero bueno, eso no lo he leído cosas relacionadas con la música. ¿Ves? Pues eso no lo sabía. Tienes vacaciones de docente. Aquí hay un porcentaje muy alto de músicos que son profesores. Y son los únicos en Galicia que pueden tener una... ¿Por qué? Porque los profesores tienen esos periodos de junio, agosto, que es cuando más trabajo hay, por lo menos en Galicia, ¿no? Navidades, Semana Santa. Navidades, todos los periodos vacacionales donde sí que puede haber más carga de trabajo para los músicos, que los suelen tener libres. Exacto. ¿Eh? A ver, por ejemplo, yo trabajo en Correos Express, o sea, yo me dedico a la logística y en una nave, pero que no tiene, es decir, mis periodos vacacionales no tienen que ver con lo que, además, para salir a tocar muchas veces, pues tengo que ver si a esta distancia puedo ir o no puedo. A ver, al final a mí también me cuenta, según en lo que trabajes puedes hacer o no puedes hacer. Y en el caso de los funcionarios... Claro, sí, eso. Tienen muchísima ventaja porque no tienen que estar, yo tengo que estar cada 3 meses buscándome de comer. ¿Sabes? Y eso, al mismo nivel que decía antes, eso a mí también me cuesta como mucho. Hombre, claro, La creatividad te la jode viva, vamos. Pero por eso os digo, de repente dices, vale, pues, ¿qué hago? Pues si confío en mi arte, puedo componer para otra gente. Puedo componer para otra gente, puedo componer para el cine, para la tele, para películas. Hay muchísima gente que no, o sea, que no llega al éxito ni tiene una carrera continua de largo recorrido encima de un escenario. Muchísima. Pero que vive de la música, muchísima también. Porque hay que meterse dentro del circuito, ¿no? Yo leyendo y mirando para contaros cosis, los One Hit Wonder, hay una mujer que me ha encantado su trayectoria, que era, ¿os acordáis de Four Non Blondes? Pues, hola. Ahora no recuerdo el nombre, pues la de Four Non Blondes tuvo un exitazo que flipas y sabéis a qué se, sabéis, sabéis lo que ella dijo, vale, fenomenal, lo he petado. Pero es que ella es productora musical de Christina Aguilera, de mogollón de gente, montó su sello, dijo, aquí hay mucho talento, yo ya he hecho un tema, no me veo aquí delante de los escenarios porque todo lo que hizo después no funcionó, y dijo, pero yo sé que tengo talento, a lo mejor no soy yo quien lo tengo que cantar. Y, flipáis. Es una de las mujeres en Estados Unidos con mayor influencia en la industria musical. A ver, No, o sea, en un tipo de historia musical, ¿eh? Que yo aquí también mi experiencia está en el campo que es, y hay otra gran mujer que es Gloria Estefan, que en el latino lo peta. Y tampoco canta tanto ya, ¿eh? Pero lo mega peta a otros niveles. En los despachos o no en los despachos, pero sí en lo que es la composición, ¿no? Pues, y eso es una carrera de largo recorrido. Eso es una carrera de largo recorrido. Por ejemplo, todos los artistas de OT, menos Amaya y poco más, y creo que Natalia, casi todo el resto les hacen canciones. Ahí tienes una carrera de largo recorrido. Marwan, que él hace todo, poeta, tal, no sé qué. En el último disco de Sergio Dalma, ¿te gustará o no te gustará? Tal. Marwan ha compuesto para Sergio Dalma. Los dos últimas, en las dos hay dos canciones que están compuestas por Marwan en el disco de Dalma. Ahí tenéis una carrera de largo recorrido. Por eso os digo que si el pensamiento es solo, voy a ir a tocar voy a un escenario. Por ejemplo, yo voy a cumplir 50 años el año que viene. Mis bandas ya, algunas ya están ahí casi en el quinto piso. Tendrán que plantearse qué objetivo a medio o largo plazo quieren, porque no les veo yo como los Rolling, ¿sabes? Con 100 años en un escenario, porque los Rolling hay uno, chicos. Carreras tan, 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 tan largas, ni los Beatles. Es que hay uno. Eso están los Rolling y ya. Y ahora de repente los Red Hot Chili Peppers, que les han dado por juntarse, vender mogollón de entradas y tal. Esto estamos hablando de otra cosa. Pero toda esa gente sigue relacionada con la música. ¿Me entendéis un poco por dónde voy con el tema de la carrera? Pero lo que es una carrera específicamente, quiero salir a tocar a la carretera, quiero ser Rufus T. Firefly, que es lo que yo os puedo contar, quiero ser León Benavente, o quiero intentar, ¿vale? Porque nadie se esperaba. Y cada uno aquí, no sé si los controláis, a las bandas que os estoy diciendo. Bueno, tengo tres que os las puedo explicar así un poco rápido para que... Sidonie, que llevan 22 años. León Benavente, que llevan, no llega a 10 años. Está donde, o sea, y Rufus T. Firefly, que llevan más de 10 años. Tres carreras, dos de recorrido similar en tiempo y éxito diferente, que son Rufus T. Firefly y León Benavente, y Sidonie, que llevan toda la vida, que pensábamos en el 2012 que se hundían. Pero, profesionales de la música, Marc se puso a escribir, escribe para otra gente, se hicieron sostenibles, redujeron su estructura, tal, no sé qué, volvieron a salir, no conduciendo porque ya eran señoras mayores, pero sí, vamos a ir un poco a mínimos y empezamos a trabajar desde Merge, otra vez, en volver a desarrollar la carrera, o sea, cuando has estado aquí, porque es que Sidonie sonaban hasta en la radio, cuando se sonaba en la radio, ¿sabéis? O sea, una cosa muy loca. Y de repente pasaron de tener, me lo invento, cachés de 16.000 euros a 4.000. O sea, para una persona que quiere ser músico, ¿sabéis lo que es, lo que impacta, no? O sea, lo del dinero me lo he inventado, pero o sea, es como el 50% menos, por poneros un ejemplo, ¿no? Y dices, bueno, pues, ¿qué hago con, no? O sea, ¿qué pasa con esto? Pues te tienes que poner a analizar, te tienes que poner a pensar qué está pasando, te tienes que poner hacia dónde vas, tienes que hacer autocrítica. Tengo aquí un montón de cosas apuntadas, ¿no? Tienes que hacer autocrítica, tienes que plantearte qué es, y también tienes que plantearte qué tipo de música has hecho para pegar, para estar ahí, para estar a ese bajón, qué es lo que demandan de ti o qué es lo que te gusta hacer. Esto, por una parte, te pones a trabajar, comunicación, y de repente pues vuelves a hacer alguna canción que no han vuelto a sonar en la radio, también os lo digo, alguna canción que funciona, una buena estrategia de salas, un crecimiento sostenible, no te vas a volver loco y hacer 50 fechas, áreas, zonas medidas, por ejemplo, lo que tú hablabas de aquí en Galicia, a Sidonie le pasaba al contrario, como eran catalanes y cantaban en castellano, no tenían cabida en el circuito. Bueno, eso también pasa aquí, ¿eh? O sea, es cierto que aquí en Galicia tocamos más las bandas que lo hacemos en gallego. Lo difícil es, claro, después salir. Claro, si a mí eso me parece... O sea, a ver, tiene que haber cierto proteccionismo, para eso tenéis un idioma, quiero decir, me parece fantástico, ¿eh? O sea, ya os lo digo. Igual que tiene que haber oportunidades para todos, ¿no? Y creo que eso es importante. Entonces, bueno, pues ahí tal. Y luego, pues por ejemplo, Rufus lleva más tiempo que León Benavente trabajando y haciendo discos. Estamos desarrollando la carrera, pues por lo que sea, a veces las bandas hacen un pequeño clic, ¿vale? Que tampoco es que sean, no sé, llenen estadios, pero en nuestro circuito haces un clic y dices, va, pues por ahí va, que es el clic que hicieron el año pasado, lo que pasa, León Benavente, y el que están haciendo ahora Rufus T. Firefly, conectas, pero tú sabes a dónde vas, tú no vas a coger una banda de este tipo y dices, pues ahora voy a hacer ya porque soy el WiZink. Pues no, es que vas al precipicio. Pero sí que sabes que en Madrid, si has tocado la Riviera, por eso es importante pararse, ver cuáles son tus éxitos y pararte, analizar y decir, ¿y ahora dónde voy? Es muy importante pararse, analizar, ver qué logros has tenido, qué áreas de mejoras tienes y hacia dónde quieres ir a corto, a medio y a largo plazo. Porque dices, sí, es que yo quiero triunfar, ya, pero triunfar, ¿qué es triunfar? ¿Qué es el éxito para ti? A nivel de una gira, ¿qué es? ¿Qué he hecho? No en 2020, porque no hemos hecho nada. ¿Qué hice en 2019? Que todo esto encima ha sido un parón brutal y ¿qué voy a hacer? ¿Qué voy a hacer después de una pandemia? Pues es que el parón ha sido para ti y para todos. Entonces, no es que haya una mega igualdad de condiciones, pero hemos parado todos. Aquí no ha podido tocar nadie, ni hacer... Sí, salir... sacar discos, salir en digital y dar la comunicación. Entonces, ¿qué es lo que, qué es hacia dónde quiero ir? Y eso es muy importante para que tu carrera se vaya sosteniendo. Saber dónde estás y dónde quieres ir a corto plazo. Porque es muy frustrante tener sueños, ideas de guau, lo voy a petar, pero no ir consiguiendo objetivos a corto plazo, porque si tú no te los pones y los consigues, la frustración, o sea, la frustración mata carreras, mata carreras. Entonces creo que es una de las cosas que parece que no, pero es muy importante. Pararos a analizar lo que habéis hecho y lo que habéis hecho muy bien, y todos los éxitos, porque al final son éxitos. Éxitos no es solo, no sé, Rauw Alejandro, con Todo de ti, que eso ha sido un exitazo, pero loco. Éxito es, jolín, es que he ido al Mardi Gras, la otra vez metí 30 y es que el año pasado metí 80. Ahí tienes un crecimiento. Ahí es donde, vale, pues la siguiente, ¿cuál es el objetivo? Meter 120, 200, me conformo. Porque la mayoría de las carreras se desarrollan a medio y largo plazo. Es muy extraño, muy, muy extraño que tú, o sea, a ver, las hay, ¿eh? Y también hay gente que lo está petando en digital y no quiere salir a tocar en directo ni aunque le paguen 1 millón de euros. Ya os lo digo, está en su casa tan a gusto haciendo hits. ¿Y para qué voy a montar? Yo para qué voy a ir a ningún sitio, ¿sabes? Si tengo 50 millones de reproducciones. Entonces, están las dos partes también, ¿no? Pero en ese desarrollo en directo, si vosotros queréis tocar en, vosotras queréis tocar en directo, es muy importante ese análisis. Y eso es un logro, es un éxito y es un crecimiento. No es solo voy a tocar en el Colón. Es que he metido el doble de gente en Coruña. ¿Por qué? Porque el disco más o menos ha gustado, porque he hecho una buena comunicación, porque he hecho un buen fanbase, porque de repente toco mejor, canto mejor, que parece que no, pero ensayar, ir a clases, formarse, es muy importante educar la voz, si vuestra herramienta es esa, si os dedicáis a otra cosa, pues no, otra cosa me refiero si sois más baterías o lo que sea, ¿no? Pero eso es, ¿sabéis? Es importante, ¿no? El saber cómo. Y has llegado y cuál es tu siguiente paso. Porque a veces, muchas veces es quiero triunfar, pero no sé, o sea, quiero tocar, pero no sé cómo. Pues lo más importante es un análisis. ¿Cuál es el objetivo? En Galicia he conseguido todos los hitos que puedo. ¿A corto plazo? Puede ser. Vale. A medio plazo, antes llené el Mardi Gras y ahora me tengo que ir a... O sea, el más grande es el Coliseum, ¿no? O sea, me tengo que ir al Colón, que es el teatro que hay aquí al lado, ¿no? Que ya tiene sus buenas butacas. Ya lo he llenado. Pues ese es mi objetivo. Y a la vez, ¿qué es lo que quiero hacer en España a corto plazo? ¿Qué pasa muchas veces cuando quieres salir fuera? Que al final necesitas una agencia de comunicación que controle, que tenga la experiencia en la industria musical, que tenga contactos, que controle que se crea el proyecto. Es súper importante. O sea, es verdad que antes cada vez la gente es más profesional, muy profesional, ya, no, es que ya es profesional, quiero decir, esto ya no me... Y entonces hay un trabajo en muchas agencias de comunicación muy, muy, muy importante, muy, muy potente de análisis, de data, de datos de ese artista, esa banda, ese grupo, dónde está, cuál es su target, dónde va, cuáles son sus ciudades, porque ahora es ya el día a día, ¿no? Los datos. Y dónde la puedo amplificar, dónde no, dónde triunfa. Es como, no, es que una cosa que es, ¿no? Que es que tenemos que ir a México porque no paran de escribirme, defíneme, no paran de escribirme. ¿Tres? A ver, que ya solo en Ciudad de México hay 20 y pico millones. O sea, eso no es interés en México. Vamos a ver si nos... ¿Sabes? Tener un poco claro también ese punto, ¿no? Ese de objetivos. Y en España creo que es muy importante y ahí ellas dos, además por un poco por la referencia que tengo y por lo que hacen, pues se os van a dar muchos más puntos de eso, ¿no? Pero es muy importante, o sea, es muy importante y es muy importante y es importante también que aunque sea, siempre hay una figura que es muy importante que tener, digamos, una oficina que confíe en ti, ¿vale? No sé, no es fundamental, no es fundamental, pero porque sí que es verdad que al principio todo el mundo empezamos haciéndonos las cosas nosotros mismos, eso es así, pero sí que para un desarrollo a medio y largo plazo es importante tener un equipo. Tener un equipo que comparta tus valores, tener un equipo en el que pongas la confianza, tener un equipo que trabajes codo con codo. Da igual que sea una oficina que no, de repente, o sea, es como siempre hay una... Y no lo digo en plan despectivo, lo digo... Siempre hay un amigo que no sabe tocar nada, que era mi caso, que, bueno, que le gusta gestionar. Y así empecé. O sea, quiero decir, haciendo caterings, y pues tenía unos amigos que tenían una banda que se llamaba Polar, y me subía a la furgoneta y yo gestionaba todo lo que no era tocar. Entonces, pues siempre hay un amigo que le gusta esto, o una amiga, o una amigue, que vamos, que está ahí, que dice, y ahora tal, y he trasteado, y mira esta banda, y mira, pues le voy a escribir yo. Y así empieza, ¿no? Pero para profesionalizarse es importante tener una agencia. Yo, de las bandas estas que estabais hablando antes, de aquí, ¿cómo se llama? ¿Esas son los que lleva Patricia Hermida? No. Es que hay unos que también... Ah, no. Que... trabajan con Playplan. Vale, estos son los de no sé qué, de Heredeiros do... Agorafobia, Heredeiros da Cruz. Esos. Y ya, bueno, ahora Balas se han quedado sin oficina. Pero yo no sé estos si siempre han tenido oficina o no, aunque fueran... Empezaron trabajando conmigo Tanxugueiras. Ah, y luego se fueron a otra que era más grande. Sí. Pero porque lo de... Porque esto me interesa. Yo no soy capaz de hacer más. Vale, porque el proyecto demandaba... Sí, claro. Eso no estoy de acuerdo. Que no fueras capaz de hacer más. No, No, me sería imposible. Sí, no te lo digo yo, vamos. Pero por una cuestión de tiempo. Por una cuestión de tiempo, porque yo en aquel entonces, y ahora ya es complicado por la música y aparte la productora, yo por aquel entonces todavía tenía un segundo trabajo, o sea, era... Va, claro, o sea, es a lo que hablamos, es como, vale, ¿hacia dónde vais? En este caso, pues tú decidiste seguir como estabas, pero puedes haber dicho, mira, que os vais todos a paseo, me voy a dedicar a llevar a la banda. Saldrá bien, saldrá mal, si no, ya me iré a buscar trabajo después. Como necesito comer, necesitaba el trabajo. Claro. Claro, ese era el problema. Ese es... Servicio burgués de comer todos los días. Claro. Sí, lo que pasa es que es lo que... Es lo que os comentaba antes, que como no tenemos una legislación, ni una estructura, ni una infraestructura que digas, vale, pues es que yo que necesito comer, te presento este proyecto, business plan, a 3 años con esta banda, me vas a ayudar a hacer esto y yo por lo menos puedo trabajar y desarrollarlo. Y de esto no solo hablo a nivel de hablo a nivel de dinero, hablo a nivel de inversiones, de impuestos, de todo tipo de cosas, porque al final nuestro trabajo fluctúa mucho. En el proceso de creación el ingreso es cero pelotero, cero pelotero, pa' ti, pa' mí, que soy tu manager, pa' todos, cero pelotero, con lo cual estás desprotegidísimo, subes y ya sales a tocar, y si eres tal, ingresas lo más grande más 7, te fríen a impuestos, pero no tienen en cuenta que has estado un año trabajando por ingreso cero, ¿sabes? Y fiscalmente no te... Y luego, o el siguiente año, o declive de tal, y otra vez el ciclo, ¿no? Más o menos, y eso nadie lo tiene en cuenta. Y eso sería, ¿ves? O sea, es muy importante, parece que no. Esas ayudas, tanto de la Junta como del Gobierno central, ¿eh? O sea, esto no es una cuestión solo de que es que estén, no, es una cuestión global de estructura de que no tenemos ni convenios. Ese es el drama. O sea, que no tenemos ni convenios, no tenemos ni estatuto del artista, no tenemos nada. Entonces, claro, si tú eres un trabajador discontinuo que de repente dices, venga, va, pues jo, es que no, pero toco en... Porque aquí estáis, o sea, aquí sé que igual que en mi zona, que soy de Valencia, que vivo en Madrid, las bandas estas de las verbenas son fire a tope. Dices, venga, pues trabajo 3 meses, que no es lo que me flipe, pero estoy con mi medio, con mi instrumento, aprendo cosas, me relaciono, ayuntamientos, otra serie de cosas, y por lo menos he ganado, tengo dinero para estar X tiempo componiendo, y salir a tocar con el proyecto que me gusta. Y luego vuelvo al ciclo. Pero tu relación ya no es en Correos Express, me explico, que a lo mejor voy... Ahí no te van a sacar un bolo. Es que no sé si me entendéis un poco el networking. Que parece que no, pero sí. Porque de repente es como... Yo qué sé, me lo invento. Tienes un hitazo que no puedes tocar tal, pero de repente lo ensayas con la orquesta y lo tocas, aunque no lo conozca nadie, y empieza a funcionar. Que parece una tontería, pero no lo es. Y tú ya, bueno... Pues vamos a ensayarla, aunque sea ensayarla, porque además suelen ser pruebas de sonido abiertas para el pueblo y todo eso, ¿no? En general. Pero, que bueno, que, y ahí vas haciendo estructura, conoces gente, de repente, como tú, hay un tour manager de una banda que tal, como tú, hay una persona que hace booking, que no solo no se pueden desarrollar artísticamente las bandas, es que las oficinas, gente que le gusta, los técnicos, ahí hay un problema. Ahora, después de la pandemia, hay realmente, además de un problema que ya lo sabéis, de materiales y materias primas, hay un problema de trabajo, ¿eh? Hay mucha gente que estaba trabajando en la industria musical que tenía furgonetas y tal, que ahora están trabajando en Amazon y otro tipo de repartos online, y chao, hasta luego. Y entonces, un poco, eso es lo que, sabéis, el tema de la red y del networking, ¿no? Que no es lo mismo estar, que te lo puedes encontrar de casualidad, ¿eh? Pero no es lo mismo estar dentro, da igual en el satélite que sea, pero dentro. Y eso es un poco lo que... Lo que os estaba contando, a ver, aquí tengo aquí un poco, pues eso, la profesionalidad, un poco de todo, ¿no? De que entiendo que es difícil, pero decirme así a bote pronto una banda que digáis, a ver si la conozco, si son profesionales o no son profesionales. O sea, quiero decir, que penséis que se dedican 100% a esto y cómo. A ver, si es que en Galicia controlo más a nivel estatal, pero bueno, aquí en Galicia igual sí. ¿Eh? No, no, es por autonomía, no es lo mismo el tema de los grupos. No. Y no es lo mismo un grupo catalán. No, no. Y ni vasco, ya os lo digo, porque, o sea, no, los vascos van aparte y, o sea, y deberíamos hacer todos lo que hacen ellos. Sí, o sea, los vascos son Europa, no hay, me cabe duda, nosotros no. Mira, no, en la Comunidad de Madrid sí es un drama. Eso es un drama, porque aún vosotros tenéis una red tal, como nosotros somos el centro del mundo, ¿va? Pues allí no hay nada. Claro, ya hay suficientes museos y de todo allí, y salas de conciertos y tal, pero claro, el tejido y gente, bueno, se está empezando desde cuando cambió el ayuntamiento anterior, ¿no?, con Carmena, a potenciar, Madrid es enorme ya, pues a potenciar zonas y muchas zonas que tenían sus teatros y sus cosas que no se hacían nada, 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 nada. O sea, solo se hacían, todo se centraliza en el centro. Entonces, si eras de Usera, pues nada, te tenías que ir al centro sí o sí. Y ahora sí que se empezó a hacer una red, pero ayudas pocas. A lo mejor a la edición musical y red como tal, hay pocas, claro, como está Access, como está Arte, como está UFI, como tal, todo está centralizado allí, pues los grupos, a ver, underground a saco, también, bueno, pues con lo bueno y con lo malo, hay muchas salas de 100 personas, pero es complicado. Las que mejor lo tienen, los vascos. La red, lo que mejor montado lo tienen son los vascos. Ahora en pandemia, que nosotros trabajamos con, yo tengo una, con Ayuken, tiene muchas bandas de Euskal Herria y en pandemia lo que hacían era, como los aforos eran tan pequeños, el gobierno vasco asumía el caché en, no sé si en un 75-80% el caché que tú consideraras, y le pagaba la sala y te quedabas la taquilla o algo así. O sea, no podías hacer 20 bolos, pero hacías sostenible tu trabajo, ¿no? Los catalanes son un poco más catalanes, sobre todo con el idioma. Es verdad que también en Euskadi pesa, pero también tienen una red muy potente de salas, de asociación, ASAC, de ayudas con el Ramón Llull, muy, muy, o sea, también tienen un entramado muy, muy fuerte, ¿no? Aquí tenéis como un instituto de la música, como por ejemplo la Comunidad Valenciana. A Axencia das Galega das Industrias Culturais se llama, que pertenece a la Xunta. Pero bueno. Red de salas también, con eso del 70% del caché también, bueno, funciona un pouco por ese. Sí, como artistas en ruta, ¿no? Algo así. Hai varios servicios, sí. ¿Ves? Pero son institucionales, es lo que te digo, que por ejemplo, en las de salas todavía, porque depende más de lo que quiera programar la propia sala. Sí. Pero después el resto de circuitos son más para ayuntamientos, entonces hay por ejemplo grupos que toquen en algo que no sea gallego ya es más difícil. Ya. ¿Sabes? Entonces, bueno, es que, claro, son muchas cosas. Es el circuito, después el tipo de música que hagas, en el idioma que hagas, porque no es lo mismo. Por ejemplo, nosotras en pandemia tocamos bastante, o sea, no tanto como otros años, que, ¿Sí? pero tocamos, o sea, pudimos hacer un verano más o menos normal, a lo mejor hicimos 15 fechas. Bueno, ni tan mal, madre de Déu. No, claro, por eso. Pero nosotros ni tan mal, ¿eh? No, genial. No, pero nosotros por el tipo de música que hacemos es como es que es muy fácil enmarcarlo en programación de verano de un ayuntamiento, en una plaza del pueblo, tal. A lo mejor la gente que hace, por ejemplo, rock, Sí. Ahí sí que... Claro, o sea, llevan 2 años así. Nada, nosotros sí. Claro, entonces depende ya no solo de los circuitos, del tipo de música que hagas, del idioma en el que la hagas, o sea, claro. Son muchísimas variantes. Aquí un poco, o sea, también hay proyectos nacionales que es donde os podéis apoyar para salir, como Girando por Salas, como Artistas en Ruta. En realidad hay dos, tampoco nos vamos a volver locos ahora, pero sí que os ayudan a salir fuera. Luego hay ayudas, el INAEM, una serie de cosas, pero todo es muy puntual. O sea, si volvemos un poco a lo... Girando por Salas y Artistas en Ruta tiene su tela también, tiene su trampa, porque yo con otro proyecto que teníamos, estar en la lista de Artistas en Ruta, y a última hora misteriosamente me cambian por no sé qué artista de Madrid que había nacido en Vigo. Y bueno, hay ese tipo de triquiñuelas ahí que ¿En Artistas en Ruta? Sí, no, fue Girando por Salas. Girando por Salas. Artistas en Ruta lo hicimos un año. Hace ya, sí. Pero si el problema es que, a ver, si el problema, si la mejora es que necesitamos continuidad. O sea, a ti, si tú entras en Girando por Salas o en Artistas en Ruta y, chico, y te da igual, o sea, quiero decir, y haces un impacto en un año, que eso no te da continuidad, que es a lo que vamos, carreras de largo recorrido y sostenibilidad. O sea, ¿por qué no? ¿Por qué? Porque no hay circuitos. De hecho, la red esta de salas de la Xunta hubo una temporada que estaba asociada con la de Cataluña, y entonces grupos gallegos iban allá por la red de salas de Cataluña y grupos de catalanes venían para acá. Y funcionó 3 o 4 años. Claro, o sea, a mí lo que... La rabia, la, a ver, un poco lo que tendríamos que intentar en general es que hubiera una nave nodriza desde el Estado español, nos guste o no nos guste, hablemos lo que hablemos, seamos del partido que seamos, porque la cultura al final, esta es nuestra identidad, alguno más celta, otra más vikinga, otra lo que sea, ¿no? Pero es nuestra, la cultura es nuestra identidad, ¿no? Es nuestra raíz, es nuestro todo, independiente. Y ahí una nodriza y luego con muchísimas patitas, donde tú vayas subiendo esas patitas, ¿no? Ese ascensor en tu comunidad, pero que luego esa nodriza te pueda dar la vuelta y que puedas bajar en otro ascensor. ¿Por qué no puedes ir a tocar a la Comunidad Valenciana? ¿Por qué no hay una red? ¿Por qué no te ayudan? Quiero decir, venga, tu proyecto, yo, que es lo que yo siempre digo, que nos falta continuidad, porque tú en un año no vas a poder desarrollar tu carrera, pero igual en 3, ¡ñe! Tú ya sabes si vas o no vas, más o menos. Más o menos, porque puedes plantearte ese objetivo de, ¿cómo estaba en 2020? Ah, es que mira, fui y tal, y metí 20 personas, y es que he vuelto porque he hecho mi trabajo, porque he tenido una gente, o no, porque yo me he puesto las pilas y sé manejar mis redes de muy guay, invertir súper bien, lo que sea, y de repente es que he metido el triple. Y mirad los números que os estoy hablando, que es que dices, jolín, es que tendrían que ser 300 y 1000. Pero estamos hablando que cuando empieza el desarrollo de un artista, vamos, si mete 40 ya, va, date, a no ser que sea en la ciudad donde vive, que vaya toda su familia y sus amigos. Que no estamos hablando de eso. Entonces, esa es la red que nos falta. Y ese es el trabajo, ¿no? Los proyectos no son de un año. Los proyectos de un disco deberían apoyarte un concepto álbum, que luego puedes sacar 7 singles como tú quieras. Pero ese, o sea, ¿por qué ese business plan sí que vale en otro tipo de industrias y en la nuestra no? Porque además es que nosotros no tenemos, o sea, sí tenemos, dependiendo cómo vosotros os gestionéis, pero cuando tu negocio principalmente es el directo, es que tienes un impacto. Es que vas a Vigo y vas una vez, no hay repetición, la gente no le da a volver a ver. O lo vendes o no lo vendes. Y eso es una presión muy grande, ¿no? Por eso también, para que vuestra carrera tenga recorrido y continuidad, todo lo que sea cuestión artística vuestra, derechos editoriales, todo este tipo de cosas, no sé cómo lo gestionáis ahora, ¿no? Pero supongo que las canciones están en Spotify, tenéis un trabajo digital, etc, etc. Que todo eso, tengáis mucho conocimiento de eso y mucho control. Aunque el dinero vaya a otro, pero que sepáis dónde estáis. De vuestras redes, que os pasen data, o sea, tener mucha comunicación fluida con la gente que trabajéis. O entre la banda, ¿no? Que también muchas veces dices, pero si es que no hablan entre ellos, ¿pero dónde van? ¿Sabes? Si es que uno está diciendo B y el otro C. Entonces, centraros un poco. O sea, porque si tú eres un artista tú solo, pues bueno, pues tú ya te lo guisas y te lo comes, pero si eres una banda tienes que tener cierto criterio, ¿no? Y si ahí a eso le añadimos la brecha de género y todos los temas heavies que hemos sufrido las mujeres en los últimos 20, bueno, mil millones, pero en España después del franquismo, o sea, desde que llegó la democracia, o sea, la diferencia que hay, ¿no? Y en el tema musical es súper, súper, súper acuciante. Es una cosa muy heavy, ¿eh? O sea, desde que todos los line-ups de los festivales, el 95% son hombres, que no hay cabida, que no... Oye, o sea, para que os llevéis una reflexión, o sea, la mujer con la carrera de las más largas que hay en España es Christina Rosenvinge y la otra es Luz Casal. Si alguno de aquí encuentra a alguna mujer con una carrera de más de 20 años, por favor, ahora os dejaré mi mail y me lo mandáis, porque no las hay. Y es... ¿Eh? Sí, hay alguna. Quiero decir, que se puedan sostener, ¿sabes? O sea, la desigualdad es brutal, ¿no? O sea, es brutal. Es verdad que fuera de los escenarios hay más feminización en muchos puestos, somos muchas más mujeres trabajando fuera. Tampoco hay tantas managers, ¿eh? También os lo digo. Hay una que es de aquí, que se llama Keina García, de Ártica, y más un pero que es coruñesa. Y tampoco hay, si está Rosa Lagarrigue, que es un referente mundial, y tampoco hay, ¿sabes? Siempre somos subdirectoras. Y eso, y en la música siempre somos teloneras. Entonces, ahí también hay un trabajo, ¿eh? Un trabajo nuestro de comunicación y de todo, y de estar ahí. Pero volviendo un poco al tema, ¿no? Que es que para la carrera de largo recorrido no solo es el directo, que es una parte muy importante y es la que yo trabajo. La carrera de largo recorrido es tener claro dónde estás, dónde vas y todo lo que tú puedes aportar a esa carrera y todas las patas que tiene de la que tú vives y cobras. Que ese control, esa información, además ahora no sé quién os distribuye que no, pero hay unos back office maravillosos que te dan un usuario y una clave y si no te vuelves enfermo, que estás todo el día mirando a ver si has subido o no los números, o sea, pones un post y ves perfectamente cómo ha impactado, cómo no, si lo has linkado a las entradas, si has vendido, si no ahora hay mucho control sobre ese tema, ¿no? Que ese es otro tema, pero es para mí que me gustaría que os fuerais con esta reflexión, ¿no? Con la reflexión de que es posible tener una carrera a medio o largo plazo, que es posible, que es verdad que hay que trabajar mucho, que uno solo no puede. Eso es una reflexión que me gustaría que os llevarais también, que uno solo no puede, que se tiene que apoyar, me da igual ya sea en una agencia de comunicación, ya sea en un management, ya sea en un booking, como queráis arrancar ese círculo, como lo queráis arrancar, porque vosotros lo que sois es artistas y músicos y componéis, y lo que os tenéis que dedicar es a eso, nunca perdiendo la perspectiva de lo que es el negocio y lo que podéis generar y lo que podéis hacer y no dejar de hacer, pero que os acompañen desde la igualdad, desde el respeto, desde el trabajo, ¿sabes? Desde la identificación y desde la información, sea buena o mala, porque a veces... Y es posible tener un... No te vas a hacer rico, porque ricos se hacen tres, pero sí que vais a poder vivir de esto. Tampoco os digo que vais a tener casas con piscina, ¿eh? Yo no la tengo. Podría estar en las Bahamas, pero no estoy. Estoy aquí con vosotros y sigo trabajando. Me he levantado a las 6 de la mañana y he mandado 3 mails y sigo, y sigo. Y esto es un 24/7, pero que Que no os desaniméis, que yo sé que esto es muy difícil y después de una pandemia ya esto es desolador, pero que a veces suena el clic y lo hace rápido y otras veces me remito a Iván Ferreiro, a Vetusta Morla, no ha sido de un día para otro. Fito y los Fitipaldis, Fito tocaban los garitos de más mala muerte de Euskadi. Su disco ahora no ha vendido mucho, pero de entradas ese te vuelves loco y todo lo que genera merchan. O sea que hay muchas líneas de trabajo. O sea, básicamente que no os desaniméis, que se puede y que estamos luchando y trabajando desde muchas asociaciones para que la regulación llegue, para que esto, ¿sabes? Que tengamos por lo menos eso, unos fijos discontinuos, que tú puedas pedir un paro discontinuo, que todas estas cosas son las que nos impiden ser profesionales. Si tú estás trabajando todo el verano y tú estás dado de alta, ¿y tú por qué no puedes estar 3 meses recibiendo el paro? ¿Por qué no? Pues que se vea nuestra realidad, que es muy importante. Entonces es mucho más fácil tener continuidad cuando se vea una realidad y cuando se legisla y cuando se trabaja en acorde de eso. Y nada, que ha sido un placer, ¿no? Porque estamos en hora, Rocío. Que yo estoy aquí para lo que queráis, ahora os dejo mi contacto, cualquier duda, cualquier cosa. A veces contesto tarde, pero siempre contesto. Y que gracias por atenderme esta chapa de esta hora, ¿vale? Pues nada. Pues ya estaría. ¿Eh? Pues ya estaría, ¿no? Pues ya estaría. Es que además, fíjate, de ¿Eh? A la palla. Aquí tedes a Xoán Alonso. El é un... Encende o micro. Está. Encende el micro, que lo Ten un botón aí. Pois preséntovos a Xabier Alonso, que é un dos avogados da cultura de referencia en Galicia. Bueno, el sabe todo de dereitos de autor, dereitos dixitais, que foi aí por onde enfocamos esta charla, pero podes preguntarlle de todo. E nada, está aquí para falar con vos e aparte podo dicirvos por experiencia propia que é un abogado do que vos podedes fiar. Eso é moi importante. Bueno, Xabier. Bueno, graciñas, Rocío, deixádeme prepararme un pouco, porque aí fora vai frío, pero aquí vai calor. Ben, bueno, primeiramente quería agradecer a Diputación por este convite e moi nomeadamente a Rocío, xa hai moitos anos que nos coñecemos. E son moitas as aventuras que transcurriron dende que entro neste sector, alá polo 2000, perdón, polo 97, 1997, máis ou menos. Non quería empezar sin primeiro, bueno, facer unha referencia a Fran. É dicir, pa min falar de Fran, é posible que se falamos moito de Fran, acabe chorando. Vale. Bueno, é un orgullo inmenso estar nun foro, estar nun espazo que leva o seu nome, Fran. Cando morre a xente sempre falamos do boas que foron, bellísimas personas, estas cousas bueno, Fran era unha boa persoa en toda a omnicomprensión desa expresión, non? Era un home moi bo. Bueno, xa me estou emocionando. Bueno, sí, porque el vainos servir tamén un pouco de fío de conductor desta charla. Non vamos falar de dereito nin de termos xurídicos. Primeiro porque é imposible, nunha hora é absolutamente imposible falar de todo isto. Tamén é imposible resumir unha experiencia profesional de xa de 20 e tantos anos, tamén nunha sola hora. E en todas as ocasións que teño a oportunidade de falar en foros, sexan máis académicos ou sexan, digamos, máis divulgativos como este, procuro establecer a ser posible un diálogo, non? E contar algunhas cousas que me resultan interesantes ou que me resultan importantes en función do auditorio que teño. E eu entendo que aquí teño fundamentalmente artistas, autores da música, que posiblemente nunha grande medida estedes nuns estadios iniciais, vale, da vosa carreira. Cando coñezo a Fran, eu estou da outra parte, estou do outro lado. Bueno, non sei, estás entendendo? Me estás entendendo? Sí, vale. O coñezo como abogado de quen iba a ser, bueno, vamos a chamarlle representante, aquí usamos o palabra manager, así dito así, non? Pronunciado máis ou menos a española. Pero bueno, esa figura é unha figura, bueno, da que falaremos dentro dun momento. E me atopo con unha persona que tamén está, aínda que tiña unha traxectoria xa moi longa como artista e como autor, viña dun proxecto interesantísimo, abocado completamente a, digamos, por lo menos respecto de ter unha relevancia popular ampla, condenado ao fracaso, que era a Psicofónica de Conxo, pero que era un proxecto absolutamente delicioso, é dicir, verdadeiramente interesante, innovador, rompedor, transgresor. E, bueno, viña de aí, de algunha experiencia máis, pero cando chega, podo dicir que chega a min, chega intentando desenvolver a súa propia carreira profesional. Bueno, se lle fai un contrato, neste caso de management, asociado á axencia, e posteriormente eu entro nesa empresa que é Nordesía Producións, aínda existe, naquela altura Nordesía era o gran referente da música en Galicia, fundamentalmente no ámbito das músicas, chamémoslle tradicionais, folk, músicas do mundo, como lle queiramos chamar. E aí xa tuve unha relación xa moito máis intensa con el, aproveitando tamén máis a veciñanza física, é dicir, vivíamos moi perto un do outro, e tuvemos moita oportunidade de falar longo e tendido, e tamén de negociarlle un dos últimos contratos discográficos clásicos que se negociaron en Galicia para sacar a súa obra, que foi Tótem, non? O seu disco Tótem. Bueno, por qué Fran nos vai servir de fío conductor? O título desta charla é a defensa dos vosos dereitos no mundo digital. Bueno, a defensa dos vosos dereitos no mundo digital é basicamente a mesma que fora del vale? Non hai especiais particularidades, aínda estamos en estadios moi iniciais de regulación do mundo digital en xeral, e máis particularmente do mundo, digamos, dos dereitos de autor no ámbito digital. Non hai casi unha semana por aí que se traspuso unha directiva da Unión Europea onde se pretende regular como se fan os usos polas grandes plataformas, como se monetizan, basicamente o control desa monetización, o control de como acceden ás plataformas e que teñen que facer estas plataformas para controlar os dereitos de autor, dos que vamos distinguir, sabedes? Como músicos, que dous dereitos, vamos a chamarlle en xeral de autor, vos afectan normalmente? Alguén sabe dicirmo? A produción mecánica, non? No, máis xeral. Temos, a ver, temos os dereitos de autor por unha parte, é dicir, cando un compón unha canción, compón unha música, ten un dereito de autor, pero cando interpreta, tamén, vale? Son os chamados dereitos conexos, dereitos fonográficos. Os contratos fonográficos deberían chamarse correctamente contratos fonográficos, vale? Pero bueno, como facemos un disco, aínda que xa non se fagan moitos discos, ou como decía antes Marisa, concepto álbum, vale? Seguimos tendo concepto álbum cando xa empezan a desaparecer os álbumes físicos como tal, ou Están entrando, digamos, en outra fase de explotación moi diferente da que sucedía alá polo ano 2000, que pode ser, se cadra a data, podemos tomala como data de referencia do culmen dos formatos físicos, non? A partir de aí existe unha decadencia ata que nos atopamos na situación que estamos agora. Para que os fagades unha idea, no ano 99 a terceira industria legal, vale? Porque había algunha máis ilegal que daba máis diñeiro, vale? Pero a terceira música legal no mundo era a industria fonográfica, vale? Era o que xeneraba a música. Era unha barbaridade de diñeiro. En formato físico, é dicir, a fonográfica, é dicir, sacar discos e vender discos daba unhas cantidades de diñeiro despiporrantes, é dicir, era unha barbaridade. Bueno, hoxe non, de feito, e ela sabe ben, os seus artistas non viven de vender discos, nin viven de vender cancións en internet, nin de escoitas en internet, viven do directo. Non? É así, fundamentalmente. Bueno, si no eres Rauw Alejandro... Sí, bueno, efectivamente, pero falamos de una generalidad, vale? De una generalidad. É dicir, citabas a Iván Ferreiro, que es, claro, De partirse el lomo. Claro, efectivamente. Iván, Amaro, Leiva incluso, los propios Vetusta, é dicir, viven de tocar. E se non vives de tocar, pois todas as explotacións asociadas van caer moito e polo tanto haberá unha correlación en ingresos que non vai dar. Bueno, voltando ao caso de Fran. Antes de chegar á defensa de dereitos digitais, un ten que construír a súa propia carreira. Estaba dicindo antes Marisa. E Marisa tamén decía unha cousa moi interesante, que é a confianza. Poñerse en mans de xente que faga dos teus intereses os seus intereses. Xente a ser posible formada. Este é un sector que por moitas razóns está esquecido. Neste país é moi difícil facer unha carreira, é máis difícil neste país facer unha carreira que en outros países, entre outras cousas porque non está na sociedade a cultura non está como un interés. Falabas de regular as carreiras artísticas. Levamos co Estatuto do Artista, bueno, levamos falando do Estatuto do Artista, eu xa non recordo cando. De feito, o primeiro que me viu á cabeza cando estaba escoitando a Marisa, decía, joder, eu levo 20 e tantos anos nesto e estamos no mismo punto. Hai algunha mellora, pero máis ou menos estamos no mismo punto. Non había un estatuto do artista, sigue sen haber un estatuto do artista, pero que existe un borrador do ano 19. E no ano 18 hubo unha reunión con varios artistas entre o que eu tuve a oportunidade de estar nesa reunión cunha representante parlamentaria de moi alto nivel, como é Adriana Lastra, onde se falou de sacar, foi a reivindicación, oh, que necesitades? Un estatuto xa, é dicir, non me reformes máis a lei de propiedade intelectual, non me toques máis eso, da igual, xa máis ou menos a regulación ademais internacional é moi similar, existen convenios internacionais de aplicación en España que te dan unha marxe máis ou menos pequena de como regular os dereitos de autor. Necesitamos un estatuto do artista xa. Necesitamos que, cando tocamos 3 meses en verán e xeneramos unhas cotizacións, poidamos ter algún tempo de paro, que se nos poida considerar fixos discontinuos, etcétera, etcétera, non? Bueno, non está. Isto na sociedade non está e, polo tanto, é moi difícil que existan regulacións axeitadas, dar solucións xurídicas axeitadas, pero non só eso, senón dar solucións ás carreiras axeitadas, porque todo está relacionado. É dicir, existe un aforismo romano, aquí sí que vou soltar uns palabros, que ubi societas, ubi ius. É dicir, onde existe unha sociedade, existe un dereito. Sí ou sí, escrito ou non, máis ou menos complexo, máis ou menos sofisticado, pero existe. Neste punto, vale, no que estamos nós agora, somos unha pequena sociedade onde temos unhas normas. Xa temos unhas normas, aínda que non queiramos. Falo eu e vos escoitades, por exemplo, non? En silencio. Isto é así. E cando faledes vos, eu respetarei, non me porei a saltar, nin a cantar, nin a faltarvos o respeto. Xa temos unhas pequenas normas. Bueno, isto é así. E ese dereito é o que ten que estruturar, é sobre o que se estrutura, sobre o que se asenta todo o demais. Se non temos ese dereito, vale, nunha sociedade tan sofisticada, onde a explotación dos dereitos musicais e onde a explotación das carreiras musicais xa é tan sofisticada, se non temos un entramado xurídico por detrás que verdadeiramente nos nos dea unhas ferramentas, non nos creen inseguridades xurídicas, non existan lagoas verdadeiramente dramáticas, pois non tenemos moito que facer. É dicir, aquí en España temos unha lei máis ou menos está desenvolvido o dereito de autor, fundamentalmente referido á industria literaria, vale? É dicir, os dereitos de autor están pensados para a publicación de libros. E a publicación de libros en papel. Vale? Deberíamos estar cambiando, bueno, pode ser, pero bueno, máis ou menos, como vos dicía antes, esas solucións valen por analoxía, por aplicación analóxica da lei. Temos ferramentas, vale? Tamén vos digo que asuntos relacionados con propiedade intelectual os tribunais chegan pouquísimos, moi poucos, en relación con carreiras artísticas moi poucos, e están ateigados de pleitos entre SGAE e, no? Eso sí, de eso hai a patadas, non? Hai casi todos os días unha chea delas, de sentencias. Pero fora de eso non hai moito máis. E dentro do que é a regulación das carreiras artísticas, cero patatero. Nada. Dices, bueno, hai un decreto aí, o un 435/85, perdóname a expresión, merda. Vale? É un real decreto que regula unha relación laboral especial do artista, dos artistas en espectáculos públicos, pensado, dicir, lembrade, o sea fixadevos na data, 1985. Había 10 anos que morrera Franco, vale? Hai 10 anos estamos afundidos todos, non? Tiñamos unha crisis tal, foi onte, ou antonte. Bueno, pois había 10 anos que morrera Franco, había 7 anos que había unha constitución, e podemos decir que apenas había 3 anos dende que se denormalizou máis ou menos a democracia. Parece, estamos nos albores de todo. Bueno, e se aprobaron unha serie de decretos, aparte do Estatuto dos Traballadores, aparte do Estatuto é dicir, fora do Estatuto dos Traballadores, aínda que evidentemente sostidos no Estatuto dos Traballadores, se aproban unha serie de decretos entre os que se inclúen os artistas de espectáculos públicos. Bueno, unha das cousas que dice este decreto é que os artistas que tocan nun estudio de grabación para facer un disco teñen a presunción de traballadores por conta allea. E me gustaría saber a min que porcentaxe, non o sei, que porcentaxe hai de artistas que facendo esta labor teñen unha alta e unha baixa na Seguridade Social. Pero eu digo que entre o 0 e o 5%, seguro. É dicir, do 5% non pasa. Entón eso, é dicir, temos unha non só obsolescencia, é dicir, do pouco que temos, o pouco que temos, témolo obsoleto. Entón, bueno, tamén collendo o fío do que falaba Marisa, construir unha carreira artística tamén é unha serie de fitos, vale, xurídicos. E o primeiro deles, o primeirísimo de todos, vale, é, salvo que sexades artistas absolutamente solos, cero, artistas que traballades en solitario e baixo o voso propio nome, o pseudónimo ou demais, deberíades ter un contratiño no grupo, vale? Que regule, que pasa se un marcha, se registrades ou non registrades o nome do grupo como marca, si esa relación que tedes a constituídes a través dunha sociedade de capital, si vai ser unha comunidade de bens normal e corriente, vale? Pero deberíades, non? Que facedes cos gastos, cos ingresos, se hai un peto común, non? A ver, queres? No. Bueno, entón, eso é o primeiriño que deberíades facer. Unha vez tendes eso feito, vale? A ver, evidentemente, todos estes pasos logo poden, vale, isto como un lego, poden construírse de distintas formas, incluso coetáneamente, pero nun íter lóxico, de construcción, ese sería o primeiro. Segundo paso, bueno, buscar a alguén que, de confianza, dicíamos antes, non? De confianza, Que vos axude na vosa carreira artística. E aí aparece a palabra manager. Bueno, a inmensa maioría dos managers en España son axentes de contratación, punto, pero. Vale? Dan algún conselliño, tal cual, ben, pero managers no sentido xurídico da palabra, que, por certo, non existe como concepto no dereito español. Vale? Poderíamos buscar, para atopar palabras en español, poderíamos atopar a palabra apoderado, vale? O apoderado dos toureiros. Vale? Ese podería ser, eso es un manager. Bueno, que é un manager? Que é un manager? Bueno, pois un manager é un xestor de negocios alleos. É unha persona que se encarga, por encomenda desa persona, de xestionar os negocios alleos. Pode ser tamén un axente de contratación? Sí, claro. Eu sempre poño este exemplo. Poño o exemplo do carnicero charcutero. Vale? Está todo no mismo, no? Na mesma tenda, pero non corta o chope co, no? Co machado de cortar as chuletas, non, no, e nin viceversa, nin mete as chuletas no chisme de cortar o chope. Bueno, pois isto é o mismo, vale? Son dúas tarefas diferentes, poden concurrir na mesma persoa, por suposto, pero xurídicamente para nada son o mismo. Vale? Un, xa digo, é un xestor de negocios alleos que ten un mandato. Vale? É dicir, é basicamente un contrato de mandato. Un trato complexo, pero un contrato de mandato, onde por ese contrato de mandato se lle encomendan facer toda unha serie de tarefas. Unha delas pode ser a de axencia de contratación. E ti podes incluir, eu teño feito contratos así, onde inclúes as tarefas de management coas tarefas de booking, vale? E entón xa tes todo regulado nun solo papel, nun solo contrato. Porque ademais hai unha cousa importante, vale? Hai unha cousa importante nesto. En dereito as cousas son o que son, vale? E non como se lles chama. Entón, un contrato de compraventa, si resulta que é conceder un dereito para só unha cousa a través dunha renda mensual, será un aluguer. Por moito que ti lle poñas compraventa por todos os lados. Vale? Si ese contrato tuviera unha discusión en sede xudicial, o xuiz vai dicir, mira, me parece de maravilla que chamedes como queirades, pero isto é o que é, non? E un aluguer, e polo tanto se derivan os dereitos e obrigas correspondentes a esa figura xurídica. Por certo, cando os contratos discográficos e os contratos editoriais chegan aos xuíces, as sentencias son do máis bizarras. Eu teño visto unha sentencia. Esta que a máis me impresionou, non vou dicir nomes, é de aquí de un artista galego cun produtor galego, pero bueno. A sentencia calificaba de contrato de edición, é dicir, o artista defendía que o contrato era un contrato de produción fonográfica, un contrato discográfico. Como non tiña moita defensa, o abogado do produtor fixo moi ben e intentou levalo polo contrato de edición, non? E calificalo como un contrato de edición. Bueno, resulta que o xuiz, calificando como contrato de edición, lle deu todas as notas do contrato fonográfico e lle acabou dando a razón ao artista por argumentos cos que lle debera ter dado a razón ao produtor. Así andamos, non? Neste tal. Bueno, segundo paso, manager, contrato de manager, vale? E, xa digo, moi recomendable, é moi recomendable. Salvo que esas tarefas as que queirades facer vos mesmos, é dicir, bueno, eu considero que o mellor, tendo información aquí, alá, eu podo asesorarme a min mesmo, por así dicirlo, non? Vale. Decía Lou Reed que nunca deixes que o teu manager sexa un abogado. Terceiro, contrato de axencia. O contrato de axencia é un contrato de mera intermediación entre un artista, vale? Que pode estar representado, por eso existe un contrato de mandato entre un artista e quen vende os seus espectáculos. Vale, hai dous modelos básicos. Un é o do tratante de gando, vale? O tratante de gando. Bueno, este é o que sería unha figura que tería en dereito tería o nome de corredor de comercio. Basicamente é o representante, aquí o representante de orquestas. Vale? Visitador de concelleiros e de comisións de festas, non? E ese es un puesto diferente al de gestor? De contratación que podría llevar también en marcha. Es decir, es otra persona, debería serlo, sería mejor que lo fuera. No, a ver, como dixen antes, todas as tarefas poden concurrir nunha sola persona, vale? Outra cosa é distinguir as tarefas. Gestor de contratación en dereito non existe como tal, vale? Bueno, é un booker, é un axente, sí, é dicir, é quen xestiona as túas contratacións, é quen fai que te coloques nun, por así dicirlo, nun escenario. Que se dedica solo a mover, digamos, a nivel burocrático los conciertos, por decirlo así, o... Bueno, a ver, no, a ver, estamos falando dunha operación comercial, vale? Estamos falando dun contrato que ademais está suxeito ao dereito mercantil, vale? No, o axente é quen intermedia comercialmente, vale? Entre artista e produtor, programador, organizador. Ayuntamiento, ¿no? Sí, claro, sí. Veremos que logo veremos que todas estas figuras son organizador, a efectos xurídicos son organizador, vale? Aínda que se lle chame produtor, promotor, como queiramos chamarlle, vale? Pois eso, temos o tratante de gando, que é eso, un visitador de concelleiros, fundamentalmente de comisións de festas, e di, mira, eu teño aquí unha orquesta, eu teño un grupo, eu teño tal, que podía estar aquí tocando na Praza do Pobo tal día, e que vale tanto, vale? Bueno, este, xa digo, a súa figura sería, non asume para nada o risco aventura da operación, vale? Pase o que pase a partir da súa intervención, xa é problema de organizador e artista, vale? E cobra de quen cobra, é dicir, quen lle pagaría sería o artista, non? Ben. E despois temos, digamos, a figura moderna do axente, que xa é máis complexa, vale? Os axentes, e posiblemente desto máis xa sabe mogollón, vale? Asumen unha posición, primeiro, normalmente xa de risco aventura sobre a operación que se fai, vale? Que normalmente xa aparecerán no seu contrato, xa aparecerán as cláusulas relativas de inclusión ou exclusión de responsabilidade en función de determinadas circunstancias, que é unha forza maior, que é un caso fortuito, as suspensións e demais, que facemos en caso de que nos chova moitísimo e teñamos que cancelar ou aprazamos, non aprazamos. É dicir, eso xa é incluir o risco aventura dentro dos contratos, non? E en moitas ocasións a súa función vai máis alá que simplemente colocar ao artista enriba do escenario. É dicir, xa nos estamos ocupando de logísticas, nos estamos ocupando, pois eso, de viaxes, caterings, aloxamentos, control do stage e do backstage, non? Colocarás un road manager con ese artista que se encargará, bueno, pois de movelo, de estar pendente del, non? Todas estas cuestións. E ademais, en moitas ocasións, esa función de axente ten unha componente de autocontratación, é dicir, eu collo a representación, por exemplo, dun artista estranxeiro, vale? E o que fago é, de 10 datas que collín, 5 as vendo, por exemplo, a festivais, vale? Pero 5 as programo eu. Vale? Teño a posibilidade, isto cada vez o mercado festival é máis abranguente, non? Do mercado, e o concerto solto está diminuindo. Aí non hai tanto tempo, era xusto ao revés, non? É dicir, digamos, esas xiras de concertos únicos de artistas, bueno, de artistas solos ou con un ou dous teloneiros era o que máis abundaba, e agora digamos que se expandiu moito máis o formato festival, non? Pero bueno, eso sería a figura do axente. E eso é outro contrato diferente, vale? E isto é o que temos fundamentalmente para as carreiras dos artistas. Os autores teñen estes contratos? Non, os autores non teñen estes contratos, vale? Poderían ter un autor ao mellor moi importante, sí que podería chegar a ter un manager, non? Unha persona que lle xestiona, bueno, pois, as distintas posibilidades de contratación e demais. Bueno, vamos a coller, para rematar con estas dúas figuras, vamos a coller algunha diferencia esencial. Vamos a incidir nas diferencias. Un manager, a diferencia dun axente que solo intermedia. Nos espectáculos, na intervención de espectáculos, o mánager pode intervir e representar ao artista ou autor en toda canta contratación, vale, afecta a carreira dese artista. Pode ser o que negocie os contratos editoriais, pode ser que negocie contratos fonográficos, por suposto pode ser que negocie os contratos de axencia, vale? É dicir, se dedica a todo. Bueno, na parte, por aí xa, entón, xa estamos construindo, xa estamos vendo que temos, primeiro nos regulamos a nós, despois buscamos unha persona que nos xestione a carreira, despois normalmente será esa persona que nos busque a forma de distribuir os espectáculos. Si esa persona, ademais, é quen distribúe os espectáculos, será tamén un axente, vale? Manager e axente, e entón, xa digo, falando deste íter lóxico, logo a realidade sabedes perfectamente como a min que funciona de outra forma diferente, pero seguindo esta orde lóxica, estades xa preparados, digamos, para salir ao mercado, non? Bueno, pois entón que hai que facer? Bueno, pois entón é cando empezas a pensar en explotar a túa música, vale? Ben interpretada, ben como autoría. Normalmente no voso caso van coincidir as dúas cousas, é dicir, que interpretedes a vosa propia música, non? Si interpretárades música de outros, nunca teríades acceso a un contrato editorial, vale? E si, en vez de tocar, simplemente compoñedes e cededes as cancións para que as usen outros, nunca teríades un contrato fonográfico, pero no voso caso si van a existir os dous, vale? Bueno, o contrato editorial é un contrato de xestión de dereitos de autor, punto. Non hai máis. É isto. Agora, os usos poden ser moitos, vale? Temos a reproducción mecánica, que é a tirada de copias, vale? Temos a comunicación pública, sabedes todos o que é, é dicir, tanto interpretar a música en directo como, pois, por exemplo, retransmitila a través dunha radio, vale. Temos o dereito de distribución, que é intrínseco á propia explotación da obra, vale? Que significa que esa reproducción mecánica que se fai, vale? Que é tanto a primeira fixación, vale? Como a tirada de copias en sí, pois que a podes poñer no mercado e podes obter diñeiro dela, é dicir, podes vender discos, colocar a canción nunha plataforma de streaming e obter diñeiro por escoitas, etcétera, etcétera, non? E logo, bueno, logo está a copia privada, que a copia privada bueno, sigue estando como unha reminiscencia de cando os discos de vinilo se pasaban a cassette e despois os CDs se pasaban a cassette, e agora a copia privada xa é un cálculo máis ou menos acertado ou non, sobre a cantidade de usos ilexítimos que no digital se poden facer, non, da obra dunha persona. Bueno, eso é editorial. E despois faredes un contrato discográfico, o contrato, como dicía antes, fonográfico, que é o contrato que facedes como artistas, é dicir, como meros intérpretes, cando tocades a guitarra, ou tocades a batería, ou tocades un arpa, un violín, unha gaita, vale? Co produtor do fonograma. E quen é o produtor do fonograma? Bueno, normalmente a discográfica, pero vale, que é unha discográfica, que é un produtor de fonogramas? Bueno, pois para resumilo, quen pon o diñeiro, vale? Quen pon a pasta, ese é o produtor do fonograma. Vale? E adquire tamén uns dereitos orixinarios sobre ese fonograma durante 50 anos, por certo, vale? Que lle dá tamén a posibilidade de reproducir, comunicar públicamente, distribuir, pa, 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 pa. Ben. E aquí estamos chegando xa ao mundo digital. O mundo digital non é máis que unha evolución de medios, solamente de medios, vale? Respecto da produción fonográfica tradicional ou clásica. Vale? É dicir, A explotación dos dereitos da música empeza no século XIX coa explotación de partituras. Se cadra un poquiño antes, no XVIII. Pero bueno, se empeza a sistematizar e empezan a aparecer as primeiras leis de protección de dereitos de autor, as primeiras leis de propiedade intelectual empezan a aparecer no século XIX simplemente para protexer as partituras. Porque de aquela era o que había. E como podedes ver, partituras e libro pois son prácticamente o mismo. Ou en realidade son o mismo con distinto contido, non? Co paso do tempo nacen os primeiros formatos que permiten reproducir cada vez máis masivamente música. E tamén os usos que permiten a difusión, a comunicación pública cada vez máis masiva da música. No século XIX temos partituras e concertos, punto, se acabou, non hai máis. Vale? Existe un contrato, por certo, un contrato xenuíno dentro da lei de propiedade intelectual, que é o contrato de execución musical, ao que posiblemente non vos enfrentaredes na vida. Vale? O contrato de execución musical é un contrato, vamos a poñerlo no século XIX, vale? Eu son un autor, son un compositor, chámome Vivaldi, era do XIX, non? Sí, collo no XIX. Era o Vivaldi non, quería decir un dos de ópera, pero bueno, me pode valer Vivaldi, vale? Eu son Vivaldi e compoño Beethoven, e compoño moitas sinfonías, moitas operetas ou, non, ou cuartetos e quintetos e demais, non? Sonatas e tal. Ben. Entón, claro, dicir, ademais métolle, joder, métolle para catro violíns, cinco violonchelos, timbales, tal. Necesito unha orquesta, vale? Pa que a miña música se escoite necesito unha orquesta, pero claro, como reúno eu unha orquesta e ademais organizo e ademais necesito un teatro, non? Un sitio donde esto se represente, e xa bastante teño con atender a miña casa como para por riba ter un teatro, non? Bueno, pois entón vou a un señor que ten un teatro e lle digo, mira, teño aquí unhas obras, maravillosas, fantásticas. Bueno, pois non te preocupes, porque eu teño un teatro e ademais como teño teatro e no meu teatro ou no meu auditorio tocan orquestas, eu podo falar con orquesta para que isto se interprete, non? Bueno, pois o contrato polo cual lle cedes para que interprete X veces, vale? Nun sitio ou en máis sitios, unha obra concreta, vale? Entregando as partituras, é dicir, unha primeira partitura e poder obter, obviamente, todas as reproduccións para que toda a orquesta teña as partituras, é un contrato de execución musical. Cantos se fan agora destos no mundo? Pouquísimos, casi ningún. Vale? Pero isto, no século XIX, era o único que había, era o 100% da explotación de dereitos de autor. Vale? Despois, cando digamos que a distribución de libros foi millor e se puideron, non? E se viaxaba millor e máis rápido e máis aceleradamente e tal, se engadiron as partituras. Despois chegaron, pois, discos de cera, de metal, fonógrafos, cassettes, bueno, a radio, por suposto, e aí se empezan a facer outro tipo de usos, non? E aí sí que houbo que empezar a pensar en, o mellor algunha cousiña máis, non? Pero, curiosamente, a defensa básica deses dereitos seguía sendo a inicial, a dos libros. É dicir, seguíamos tendo a reproducción mecánica, a distribución e a comunicación pública. Bueno, cando chegamos a internet, temos exactamente o mismo. Sigue habendo necesidade de reproducir as obras, vale? Aínda que o formato como tal xa non sexa físico, é dicir, podemos ter nun disco duro ou podemos ter nunha nube asociado a un servidor que ao fin e ao cabo non deixa de ser un aparello, vale, físico, pero a reproducción xa se produce en ceros e uns É dicir, o soporte xa non é en sí mesmo material, sino que, como tal, é inmaterial, non? Seguimos tendo a comunicación pública, sexa a través dunha plataforma de escoita baixo demanda, sexa a través de medios tradicionais como radio e demais. Temos a comunicación pública, podemos tela asociada ás sincronizacións, vale? É dicir, pois os vídeos en YouTube, no que lle metes a música, YouTube detecta esa música. Por certo, a directiva do que vos falaba antes intenta regular esto, vale? Como YouTube, por exemplo, detecta o uso dunha obra nun vídeo feito por calquera de nós que subimos á plataforma. E non sei se vos pasou en algunha ocasión, non sei se vos fixestes en algunha ocasión de meter, digamos, de subir un vídeo cunha música calquera e que vos chegara un aviso de Google, ¿no? Dicindo, oye, mira, que aquí podes estar infrinxindo dereitos de autor, acabamos de comunicar co autor para que, non? Vale. Por lo tanto, temos exactamente a mesma defensa. Vale? Exactamente a mesma defensa. Onde se nos complica a cousa? Nos medios. Na xestión. Antes o decía un pouco Marisa, vale? Na xestión. Aquí é moi importante acudir a un manager que este ben formado e que coñeza moi ben os entresijos de como se contabilizan as explotacións, os usos e canto diñeiro eso xenera e canto diñeiro te corresponde. Porque de momento, a parte do león, están levando nin sequera as entidades de xestión, nin sequera as SGAE. Existe unha sospeita, bueno, máis que unha sospeita, unha certeza, de que SGAE está renunciando a moitísimo diñeiro de plataformas como Spotify, vale? E outras plataformas como Deezer ou tal, respecto da recadación real que se está producindo. Vale? E de que os arcanos desto están en mans dunhas poucas personas e que en realidade se están levando, están intentando compensar a baixada de ventas físicas, vale? Non compensada aínda, e ao mellor nunca compensada pola explotación digital, digamos, intentando rapiñar o máis que poden para o seu caldeiro, vale? E, por exemplo, quen sabe esto son en sí mesmo as distribuidoras, é dicir, as distribuidoras digitais, aquelas que inician o lanzamento dese fonograma en digital e o distribúen ás distintas plataformas. Si é unha como The Orchard, por exemplo, que é un dos gigantes da distribución digital no mundo, si tes acceso ao seu back office, vale? E non só ao back office de usos, sino, si, é dicir, de contabilizacións de usos, sino de contabilización de diñeiro xenerado, vale? Si vas a ter unha cantidade posiblemente real, vale? Ou eu creo que pode ser real. Pero si esta distribuidora é a propia compañía discográfica, olvídate. Pero olvídate. Te terás que fiar do que che contan, vale? Por exemplo, Warner ten unha plataforma de acceso, supoño que terás ti as claves de algún artista teu, non? Sí. Que ten unha plataforma de acceso e entras e ves o que recadaron, o que non recadaron. Eu particularmente, é dicir, non sei se é verdade ou non o que alí pon, pero cheira a mentira que apesta. É unha sospeita, non teño ningunha proba de que eso non sexa exactamente o que ten que estar en tal, vale? Pero a min particularmente, no, porque non me dan verdadeiramente todas as claves nin todos os accesos que eu necesito para que un experto, vale, me diga, efectivamente, todos estes usos son así e todos estes usos están asociados a un tal. Xa non digamos os contratos que agora mismo manda Warner, por exemplo, para firmar, que son un batiburrillo de cousas que lle des, mira, esto pode valer para a reforma da miña casa. Sí, pero esos son todos. Pero, sí, claro que son todos. Onde, ademais, a conversión dos famosos contratos 360 se convertiu neso, nun saco de cousas sin sentido, contradictorias moitas veces entre elas, que non hai por onde collelas. E que pasa? Que en Warner no saben, no tienen ni puñetera idea de que no tienen a quen pagarle para que se lo haga bien. Ou é que estás feito así a propósito. Vale. Entón, aí está o quiz. Aí está o quiz da cuestión. E no caso de ter un conflito, para os abogados é extremadamente importante poder contar con personas formadas no coñecemento deses back office. vale? E de como interpretalos, incluso de como interpretar os códigos que están detrás e os algoritmos que están detrás de eso. Porque, vamos, nós somos de letras e estamos jodidos. É dicir, alí vemos letras, números e tal, e peor que o chino, eh? É dicir, damos aprendido a falar antes chino que a entender nada daquelo. É así, é dicir, necesitaremos coñecementos específicos, co cual, digamos que estamos nunha situación, por outra parte normal, cuidado, é dicir, nos períodos de crise, e os períodos de crise me refiro non digamos de caída da economía, sino de transformación, de profundas transformacións, de transformacións críticas que afectan ao cerne dos sistemas que a sustentan, este tipo de cousas pasan. Vale? E nun proceso de aceleración tecnolóxica como o que estamos vivindo, é normal que exista, hasta certo punto é normal que exista un salto entre o que vai acontecendo na vida real e o que e digamos o que a legislación e a regulación pode facer, que normalmente xa solo polos períodos de tramitación das leis, non? Xa vai moito máis lenta, non? Neste caso, ademais, ten moito que ver a forza negociadora. Outro día falaban de que estamos pasando dun sistema de estados a un sistema de compañías. Sí, eu creo que posiblemente os nosos fillos xa non levanten a bandeira de España, nin de Italia, nin de Reino Unido, sino de Apple, de Google, non? De Facebook e algún Amazon e algunha así, non? Posiblemente sexa así, é dicir, non sei se os nosos fillos, pero se o mundo chega lá, que está por ver, pois ao mellor os nosos netos ou bisnetos xa estean máis nun sistema así que de outra forma, non? Pero bueno, o que quero dicir que, por exemplo, un solo Estado non pinta absolutamente nada, regule o que regule. Da igual. Total, pa qué? Si os servidores uns están en Rusia, os outros en China, os outros en Estados Unidos, cando non en África, vale, e a explotación de dereitos a través deses servidores se fai de xeito global, co cual podes o mellor capar algunha cousa, incidir en algún tema, regular o teu mercado interno, pero os usos globais non podes meterte neles. Vale? Entón, a única forma real está a través dos mecanismos internacionais de negociación de tratados, vale? Chámanse Organización Mundial do Comercio ou da regulación que poida facer e da presión que poida facer a reguladora de mercados moi extensos, vale? China, por suposto, porque son moitos, creo. Estados Unidos tamén por ese mismo tamaño, e Europa, porque estamos falando de 400 millóns de habitantes con alto poder adquisitivo, é dicir, con alto poder de consumo, co cual sí que podería chegar a facer dano ou polo menos pupita a estas grandes compañías, non? Pero bueno, é dicir, non sei de cantos miles de millóns foi a última multa a Google por infracción das leis da competencia, pero creo que, se non recordo mal, foron 2.000 millóns de euros. Bueno, es pupita. Eh? Sí, ponme tres, sí. Sí. Pero bueno, é dicir, quero dicir que sí, pero Google baixou as orellas, eh? Sí, porque, bueno, deixe que queiras que non, 2.000 millóns de euros moven cousas. Aínda que poden ser tres, pero moven cousas. Pero se non o fai a Unión Europea, non o fai, é dicir, España non o pode facer, Portugal non o pode facer, Reino Unido non o pode facer en solitario, isto non o podes facer, vale? Non sei como vamos de tempo, por certo. Queda menos dun cuarto de hora. Menos dun cuarto de hora. Que preguntedes algo. Bueno, vouvos contar a última, aí vai a última. Dereitos de autor e internet. E agora chegamos as Creative Commons. Vale? Non nunca, como artistas. Non están pensadas, non están creadas para non están pensadas nin creadas para a explotación das obras protexidas por dereitos de autor. As Creative Commons están pensadas para protexer o coñecemento, que é distinto. Vale? E aí sí, e eu as apoio, eh? E teño todos os meus parabéns. Que determinadas cousas non poden ser nunca apropiadas porque forman parte do acervo global, vale? De todos, de toda a humanidade, e que non poden ser apropiadas de xeito caprichoso, vale? Por ninguén. Con motivo que sexa, normalmente comercial. Pero, amigo, é que os dereitos de autor están nas antípodas deso. Os dereitos de autor per se non son coñecemento. Podo dicir unha cousa? Sí, dime, dime. Que pasa cando a SGAE, por exemplo, se apropia de cartos de cousas que están en Creative Commons? Bueno, esa é a pregunta, a primeira pregunta que vou responder. Vale. Remato con esto que remato enseguida. No. As obras son produtos culturais, non son cultura en sí mesma. Vale? E pertencen a cada un, son unha propiedade que orixinariamente, polo mero feito de nacer, pertencen a cada un, se lle atribúen a cada un, non necesitas rexistro, simplemente necesitas acreditar que é túa, que fixeches ti, que fuches o primeiro. Vale? E polo tanto son unha propiedade túa, o cual están nas antípodas. É dicir, se unha é unha propiedade intrínsecamente e orixinariamente e esencialmente individual e o outro, digamos, que é unha propiedade intrínseca e esencialmente colectiva de todo o mundo, estamos nas antípodas. Entón, estar empregando a ferramenta desto para esto me parece estúpido. Por que se empregou? Porque as grandísimas compañías tipo Google e demais lles interesou muitísimo facer esa asociación para poder dar contido e lucrarse gratuitamente, vale, das creacións de millóns e millóns e millóns de personas. E de paso vos joderon a vida. De paso vos baixaron o valor das vosas creacións. De paso vos quitaron diñeiro. Pero ao que me refiro é que, por exemplo, eu négome a estar na SGAE. Sí, pero esa xa empezamos, rematei. Vamos con esa pregunta. Claro. Eu, por exemplo, négome a estar na SGAE porque me parece que é unha institución que non funciona como ten que funcionar. Bueno, eso creo que é bastante evidente. Claro, entón, eu, o sea, cando te pos na tesitura de que si queres presentar o teu traballo e te registrado en SGAE, tes que pagarlle a SGAE, xa por simplemente organizalo, por ser organizador do teu. Eso xa me parece surreal. Bueno, non necesariamente así. No, pero bueno. Nós sí que nos obligamos. Sí, xa sei, pero porque é unha inercia que vos... Claro. E despois, por outro lado, non me parece que fagan o seguimento como teñen que facer no, por suposto de realmente onde se utiliza a túa música para despois pagar. Non se entón, polo tanto, a min é algo que non me sirve para nada. No, non o fan, non o fan. Pero fora deso, é ao que iba a miña pregunta, nós decidimos que as nosas cancións fosen libres de dereitos, porque, total, para cobrar os 5 euros que vamos cobrar da SGAE, dixemos, pois eu non quero ter nada que ver con esa institución. Que pasa? Que aínda así, eu sei, porque teño coñecemento de que SGAE moitas veces cóbralles a concellos que nos contratan, a festivais que nos contratan, sí, etcétera, etcétera, como se realmente tivesen dereitos sobre as nosas cancións, cando non é así. Sí e non, vamos a ver, espera que cho explico, porque sei a onde vas a chegar ademais, vale? Vamos a ver, a lei de propiedade intelectual distingue entre xestión, vamos a chamarlle, sí, individualizada dos dereitos e xestión colectiva. A xestión colectiva, que nomeadamente a que se chama pequeno dereito, no argot, non? No argot e nos estatutos e textos xurídicos das entidades de xestión, son aqueles usos que, digamos, son moi difíciles pola súa intensidade e pola súa, e polo seu número, son moi difíciles de seguir polo autor. Vale? Eu se fago unha canción, poñerme a perseguir todas as veces que sona na radio, sobre todo se sona moito, é moi difícil. E se ademais é unha canción que coñen as orquestas e están tocando por aí en todos os lados, todos os días, como sei eso? Non? Entón, no seu momento, os autores se reuniron, vale, arredor dunha entidade de xestión como a SGAE, para que fixera esa xestión colectiva. Bueno, esto en principio, que ademais, cuidado, ollo, a xestión colectiva hoxe en día, precisamente, para non, coa idea de non desprotexer ao autor, está encomendada en exclusiva ás entidades de xestión. Solo que en España solo hai unha entidade de xestión da música, que é SGAE. Iban a hacer seda. Pero chegou a pandemia e aí quedou. Non sei que pasará con eso todavía. Va a nacer unha segunda. E os organismos de xestión independentes directamente houbo algún intento, pero non funcionaron. Bueno, unha cousa é eso, e outra cousa, é dicir, unha cousa son os dereitos e outra cousa é como funcionan os dereitos. E no caso de SGAE existe unha perversión que daría para varias horas aquí explicando esto, vale? Existe unha perversión na propia xestión, existen incluso un trasfondo de corrupción, de pelexas internas e demais, que fan que SGAE teña estado, é dicir, SGAE non vai quebrar, é dicir, contablemente non vai quebrar porque o fondo de comercio que ten é infinito prácticamente. Vale? <clears throat> Pero outra cousa é a liquidez. E SGAE estuvo a piques de suspender pagos varias veces durante os anos 2018 e 2019. Vale? De suspender pagos, eh? De non ser capaz de abonar dereitos de autor, facturas, nóminas e demais no seguinte vencimento. Así, por exemplo, para ir cubrindo eso, foron collendo cada vez máis, foron incrementando a porcentaxe, digamos, a porcentaxe de administración que se quedaba a SGAE para poder soster a propia entidade. Bueno, esto, entre ser a única, non ter ningún tipo de control, malas prácticas e ineficientes que fan que os costes cada vez sean maiores e demais. Home, eu nunha ocasión na sede de SGAE, o actual director de front office, que é galego, que Fasero, non sei se o coñecedes, vale, que o que foi director da Agadic, bueno, pois estando con el en Madrid, e me di, mira, ves toda esta xente aquí que está aquí diante? Digo, sí, pois non teño nin puta idea do que fan. Literal, eh? Non sei como, dicir, non saben dicirme como entra o diñeiro, por qué e por qué sale. E isto recoñecía o que foi xerente da entidade e antes director financiero, que decía, sabemos que entra tanto diñeiro por aquí, sabemos que sale tanto diñeiro por aquí, pero no medio non sabemos o que pasa. Esto recórdame un capítulo literal de, como lle chamaban esto? De South Park. No, hai un capítulo de South Park no que pasa exactamente esto. Lle roban os calzoncillos a Cartman e uns duendes que lle explican, mira, na fábrica metemos os calzoncillos por aquí, salen por aquí, pero o que pasa no medio nin idea. Pois isto igual, igualiño. Bueno, que pasa? É un ingreso indebido. Vale? É un ingreso indebido. Non lle poden cobrar. Que lle cobran igual e que lle pasan a factura igual e que moitas veces se paga, sí. Vale, porque unha cousa é que sexa inidóneo, vale, que sexa inidóneo, digamos, aplicar as Creative Commons como tal a os dereitos de autor, vale? E outra cousa é que ti fagas o que queiras cos teus dereitos, vale? Ti tes un dereito irrenunciable, hai un dereito moi importante que está asociado, estuvimos falando dos dereitos económicos, está tamén os dereitos no económicos, o que che chama dereito moral de autor, vale? E o dereito moral de autor outór gache unha irrenunciabilidade sobre a obra. Ti non, é dicir, en que queiras, é dicir, un pacto sobre a que implica a renuncia tanto sobre o dereito en sí, intrínseco, a paternidade ou maternidade da obra, e os dereitos económicos de forma xenérica e por futura son nulos de pleno dereito. É dicir, a lei considera que estabas borracho, que estabas como unha cuba e que eso non vale pa nada, vale? Pero no punto concreto de xestión, ti podes facer o que che dé a gana. Bueno, eu teño dereito a xenerar diñeiro aquí, pero si non quero non o cobro. Vale? É máis, non só que non o cobre, é que no momento concreto de que ti tes ese dereito, vale? Xa digo, o que é ilegal, vale? É nulo de pleno dereito é a renuncia xenérica por futuro. Pero no caso concreto, mira, a ti non te cobro. E iso podes facer unha ou un millón de veces, ou 3 millóns, vale? E iso é lexítimo. Que logo a SGAE vai por detrás, sí, claro, pero eu lle teño descontado da factura de SGAE moita pasta por empregar, é dicir, por cobrar obras que non forman parte do repertorio de xestión da SGAE. En... Fan constantemente. Sí, no, sí, xa o sei. Xa sei, isto é, pero, bueno, porque os escorpións pican, pois es que cobra. Entón, iba a dicir que xa digo, unha cousa é a lei e outra cousa é como funciona na realidade, non? A regulación, vale? E non só lle teño quitado diñeiro das facturas por eso, sino incluso por uso de repertorio propio, eh? É dicir, existe unha sentencia do Supremo de, creo que foi do 18 17, La Laguna, Concello de La Laguna, frente SGAE. E o Tribunal Supremo di que a remuneración de dereitos de autor por comunicación pública cando autor e artista coinciden, é dicir, cando o artista interpreta as súas propias obras, vai incluída na remuneración que se lle deu a través do caché. E isto é o que dice o Supremo. Así. Co cual, mira, <laughs> este de aquí sacamos, este de aquí sacamos, este de aquí sacamos. Vale. É que a min eu moitas veces achaco a que dis, bueno, pois pódeselles pasar incluso, sabes? Que No, no, pero bueno, pero non digo, se lles que pasa. despois o que queren, porque despois sempre que tocas en Capitol, por exemplo, supoño que nos pasou a moitos, a semana tes un mail da SGAE dicíndolle, oye, que tocaches en Capitol e non pasaches por caixa. E tes que decir, no, mira, non paso por caixa porque non teño por qué. Claro. Pero sabes que igual que teña unha persoa que se encarga de ir aí mandando mails claro individualizados, a mí é que me deixa flipada. Sí, teñen en todas as principais cidades de Galicia e algunha máis, creo que algunha tamén algunha máis pequena, teñen polo menos un axente. Sí, é así. Claro, pero que alternativa hai? Ningunha, por agora. A ver, no, como entidade de xestión non hai alternativa. De momento, estaba, xa digo, SEDA está autorizada polo Ministerio de Cultura. Está impugnada tamén esa autorización por SGAE. Vale, pero como? Cousa normal, tamén vanlle empezar. Bueno, por outro lado, sí, a ver, cando naceu Dama, que é a alternativa na xestión de dereitos audiovisuais, tamén impugnaron todo e por certo, perderon. E Dama funciona moito mellor, de feito hubo unha fuga bastante notable de SGAE a Dama, non nestes últimos anos de tal. Pero bueno, é dicir, a vida é así, é dicir, se pode sí, se pode loitar e se poden en determinados casos non solo eso, é dicir, recadan tamén por dereitos, por dicir, por dereitos que non existen directamente, como son o uso de obra tradicional, de repertorio de dominio público. Ti te largas un concerto de muiñeiras de todas do século XIX, que ademais nin se sabe quen as compuso, e como te despistes, tracatrá, eh? Isto é así. Máis diñeiro, é Como? dicir, unha vez cobrado non hai forma de recuperalo ou hai Sí se podería, sí. O que pasa é que a ver quen lle pon o cascabel ao gato. Ese é o tema. É dicir, mira, a ver, ano, creo que foi ano 99, ano 2000. Que ademais foi precisamente polo que acabou caindo o señor Teddy Bautista. Estuven buscando un artista, bueno, un autor neste caso, estuven buscando un autor que publicara unha obra que non declarara SGAE, que tuvera que pagar por SGAE, que ademais que fora tradicional, e largarlle unha demanda de Estamos falando de pesetas todavía, de 300.000 pesetas, unha cousa así, é dicir, 1.500, 1.800, 2.000 euros, unha cousa así, a SGAE, para reclamar ese diñeiro. É dicir, eu quería sentar un precedente, é dicir, é que si gañábamos ese pleito, e de verdade que era moi difícil perdelo, vale? A espita que se lle producía a SGAE, a ver, de feito, o non identificado, que ademais se reparte proporcionalmente os dereitos que xenera cada un, é dicir, unha muiñeira do século XIX sin autor é non identificado. Poñamos que xenera un euro. Bueno, pois dese euro, 20, non sei se 20, pero bueno, a parte máis gorda vai para Alejandro Sanz, que non sabe nin que existe esa peza. Vale. Parte do porcentaxe, según tú generes, así recibes. Exactamente. E o fondo, de feito, o fondo de manobra de SGAE é o non identificado, cuidado. Porque vence ademais a reclamación, vence, sí, rematamos xa. Vence cada 5 anos, pero é unha liquidez permanente con vencementos de 5 anos, non? Que vai nutrindo, pa, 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 pa. Unha pasada, pero bueno, é así. José, Sí. En relación aos contratos editorial e fonográfico, pero as ventas que están surxindo ahora con NFTs, que podes vender, digamos, a túa canción, unha canción específica, xa vendes a alguén pa que logo lle dé o uso que ti queiras, pero non estou seguro de como, pero sí que é unha forma na que ti podes vender esa grabación específica. Sí, xa sei. Sí. Como é? No, aí o que estás facendo non estás transmitindo en sí mesmo, non tes por que estar transmitindo nin dereitos de autor nin dereitos conexos. O que podes estar transmitindo é a propiedades do soporte, que é distinto. Que solo específicamente esa grabación. No, ese soporte que contén esa grabación. Voucho poñer co exemplo tal. É dicir, eu son un estudio de grabación, vale? No estudio de grabación ti gravas, eu saco un máster. Ese máster é unha cousa física que ten un propietario. E quen é ese propietario? Bueno, mentras non me pagues, son eu. Vale? E eu podo telo aí, vale? Podo usalo de pisapapeles, de pousavasos, vale? Pero non podo empregar o que está contido dentro. Vale? Entón, si transmites o uso das cousas, vale? É dicir, podo, claro, podo usalo na miña casa, é dicir, eu podo coller ese máster como tal e usalo na miña casa, incluso poñelo a miña muller, a miña filla, sí. Vale, o que non podo facer é soltalo en redes, non podo soltalo na radio, non podo, vale. Entón, aí podes estar transmitindo solamente a propiedade dese arquivo e non necesariamente ningún dereito de autor. Si Permite que la use pa un anuncio y se reproduzca. No. De que lo pueden usar para lo que ellos quieran, pa un anuncio. Bueno, pois aí podes ter, a ver, sí. A ver, depende. Vale, depende. Eso depende do acordo en concreto. É dicir, ti podes seguir retendo os dereitos editoriais e os dereitos fonográficos e o que autorizas son usos de explotación concretos. É o mismo que se lle das esa canción a un anunciante para poñelo, non sei, o seu seguinte anuncio de galletas, por exemplo vale? E con esto se acabou. Creo, vale, veña.